A Pobra do Caramiñal converterase na capital do remo galego o vindeiro 14 de setembro. Levarase a cabo o Campeonato Galego de Remo de Mar, unha cita deportiva organizada polo propio club do municipio. A Pobra do Caramiñal acollerá o vindeiro domingo 14 de setembro o Campeonato Galego Xunta de Galicia de Remo Mar. A cita, organizada polo Club Remo Puebla, xunto coa Federación Galega de Remo e o Concello, reunirá a clubs de toda Galicia nunha inmensa xornada de competicións. Esperamos, o ano pasado creo que foron 16 clubs e 135 deportistas e nós esperamos este ano superar ampliamente eses números, porque o remo de mar é unha disciplina que se vai incorporar neste ciclo olímpico e cada día ten máis adeptos e bueno, pois penso que somos o primeiro clube de banco fixo que nos atrevemos a facer un campeonato galego de remo de mar e, bueno, pois un pouco para abrir ese melón para que se animen o resto dos clubes, que sí que temos moito potencial e que cada día máis esta disciplina poda chegar a todo o mundo. O certame desenvolverase en horario ininterrumpido, entre as 10 da mañá e as 4:30 da tarde, con distancias que irán dende os 700 ata os 3.000 metros, en función da categoría e do tipo de embarcación. O club anfitrión, tal e como afirmou a concelleira de Cultura Patricia Lojo, chega ao campeonato tras unha tempada de éxitos, campións de España en traiñeriñas, ouro na Liga Galega de Veteranas e varias medallas no Nacional de Bateis. O Club de Remo de Puebla acaba de pechar unha temporada, eu penso que de 10, en a que conseguiron numerosos títulos, como o primeiro posto no Campeonato de España de Trainerillas, os metais de ouro e bronce acadados no Campeonato de España de Bateis, ou tamén, hai que dicilo, a vitoria do equipo de veteranas na Liga Galega de Veteranas. E agora, pois, volvedes á carga cunha cita destas características en a que de seguro volveredes a levar a tradición remeira deste municipio moi lonxe. A verdade é que non o digo por decir, eles son un auténtico orgullo e un exemplo de que con traballo, con esforzo e con constancia todo é posible. Unha cita deportiva imprescindible na Pobra do Caramiñal.